Ola, amigos e amigas. Sí, parece que pasaron 2 semanas, porque se escoitastes o último podcast da 5G cando emitimos, pois pasaron creo que 2 ou 3 semanas e xa comezamos a sexta tempada do Como que non. No. Estamos moi contentos, estamos moi felizes. Temos moitísimas novidades. Temos xente que queda. Temos xente que vai estar aquí de convidada para presentarnos, bueno, moitas cousas. Se parece un pouco Jesús Quintero. Temos a Fran Rodríguez, por exemplo, que está interrompindo, como ten que ser, porque interromper neste programa é canónico. Que diría Pepe Capelán, que non está, por certo. Díchesme un vibe, así, Sí. eso Vive. un vibe Pero non adiantes que está, non adiantes que está a nova colaboradora. Que é un vibe. Claro, non digamos que Carla Mañas é a nova colaboradora, porque é unha sorpresa que vou dar dentro dun momento. Vale, non se pode dicir iso. Pero ¿sabes? un vibe moi Jesús Quintero. Sí, eso sí. Non Lembras puedo... de Cuerda de Presos? Qué bonito programa. Sí. Que entrevistas enriquecedoras e moi positivas. Sobre todo había unha de El asesino de mendigos que deixoume unha impronta moi cálida. É moi bonita. La asesino de mendigos. Sí. Que era un... O nome non levaba engano, No, xa, o sea... Era como unha especie de cara de coiro, pero así patrio. Moi ben. O sea, non... mataba mendigos. Non, claro. Non sería o asesino de palomas. Claro, no. Pombas, quero dicir. Bueno, pois sí, que disto, a ver, comentamos, isto estábamos falando pois antes de que comezase a grabación. A típica conversación que temos fora de micro do asesino de mendigos. Sí, no, cando non estamos cos micros abertos, pois falamos de grandes crimes da historia de España. Sí. Pero bueno, cada un ten o seu. E de Margarita Landi tamén. E de Margarita Landi, con aquela pipa interminable. Sí. Eu lembro... Non era nada de John. No, John era non era familiar, non el dedicábase máis ao cine. Ela era máis del caso, non? Era un caso, todo un caso, Margarita Landi. Eu lembro aquele programa, como se chamaba? Había un programa na 1. Sí. Espera que saían. Ela, Pérez Reverte. Perdón. No, perdón, sí. No, Pero vamos a hablar, espera un momento. Espera. Vamos a hablar de Código Rojo. Código Rojo, eso, Código Rojo. Que saía Manolo. Código 1. No sé si era yo que penso que era Código Rojo. Código 1 foi cando o Manolo Policía empezou a presentar. O original era Código Rojo. Entonces, sempre isto de verdad, así. Estaba Pérez Reverte que presentaba, estaba o Manolo que era o Poli, Policía Nacional. Margarita Landi, experta en crímenes, e había un asesor de asuntos de la calle que sempre dicía, e xuro que isto é verdade, sempre dicía: "Yo creo que esto ha sido un crimen pasional entre homosexuales." Ese sempre era o seu análisis fora cal fora o crime. Sí, Código Rojo. Código Rojo, sí, eu lembro perfectamente aquel programa de Pérez Reverte. Iso xigou, eu solamente vos pido, o sea, unha cousa, agora que podemos falar do que se di antes do programa, pero só vos pido que non digades que Carla Mañas é a nova colaboradora do Como porque iso sería, non digo porque que non se vos escape. Tú aquí que non dixen nada. Vale, porque vos ás veces estades falando, non vos dades conta que estamos xa en antenas e logo estragamos a sorpresa. Eu lembrome, falando de cousas que se falan fora de micro, cando saltou o caso de Ana Allen, a actriz que logo demostrouse que facía Photoshop para simular que estaba maravilloso en sitios en que non estaba, preguntáronlle a Imanol Arias por ela, porque Ana Allen participara en Cuéntame. Sí, al principio. Imanol Arias, tentando botar unha man, botoulle unha paletada de terra máis enriba e dixo: "No, nos descansos da rodaxe falábamos de cousas moi normales, dos reptilianos." Moi ben, pois axudando moito, sí. Moito, verdad? Tamén hai que dicir que últimamente, cada vez que Imanol Arias vai a un foro televisivo a dar declaracións, o mellor non está o atinado que debera para mesmo o seu propio futuro profesional. Quero dicir, hai que coller a guitarra, non? E coller as cordas e afinalas un pouquiño. Hai que afinar un pouquiño a Imanol Arias. Bueno,
Alejandro Martínez Pini, benvido. Hola, que tal? Es a nosa constante da sexta tempada. Esa constante da sexta Hai que tempada. despexarla. No, bueno, pero iso porque estás un pouco dormido. Aparte, imagínate o difícil que vai ser despexar esta tempada que é a sexta. Como que nos gusta nos dormir. Pero bueno, a sexta tempada, Alejandro Martínez Pini sigue os mandos da nave do misterio coa Carmen Porter. E nada, pois non ti tampouco digas nada de Non dixen nada de Carla Mañas na miña vida. Nada. Non sei nin quen é. Non digas nada porque imos poñer a sintonía. Eu explico vos, sobre todo para a audiencia. Sí. Imos poñer a sintonía, non? Como que comenzamos a sexta tempada. E despois digo hola ao equipo que non está Pepe Capelán, que por certo, que Pepe Capelán, que teño que dicir que está cubrindo unha das bodas do ano Que en susto, Galicia. Carlos, por Dios. No, unha das bodas do ano en Galicia cunha Está cubrindo. das reporteiras máis queridas pola audiencia da Televisión de Galicia. E neste sintes no noso multiverso temos conexión en directo que está a dicir Corazón tamén temos. Sí, todo. Temos corazón, pulmón, fígado, de todo. É un programa Riles como os zetas. como, efectivamente, sí. Pero non diga nada de Carla Mañas. Non. Diga nada de Carla Mañas. Porque luego Petacetas. así, Petacetas, eso era un programa de Corbacho que non tivo éxito. Bueno, agora falamos temos un convidado que ten un podcast tamén. Bueno, diso todo falamos, pero despois da sintonía. Agora vou facer Non saludamos a Carla Mañas. No, Carla Mañas, non digas Carla Mañas. Non me saludan. Non digas, non fales Carla Mañas que se fala. Ahora xa fastidiou todo. No, ai Dios, agora. No. Pois agora vou ter que dicir que temos nova colaboradora, que é Carla Mañas. ¡Venga! Carla, non é xeito de empezar o programa entrando neste programa non se fai nunca. Entrando antes de que che toque. Pero bueno, agora falas ya, non, agora que xa que o saben, xa podes dicir hola, iso. Hola, xa está. Imagina. No, Hola, non xa está feito. Hombre, claro, agora podes dicir algo máis. Podes saudar a familia o que queiras. O micrófono é teu. Bueno, é meu, pero quero dicir que bueno, ti xa me entendes. Vibes, Bro, Pana, Twitch, sí. Pana. Energy. No sei, Pana é venezolano. Pero agora Pana é un pantalón. ¿Qué pasa, pana? Claro. ¿Qué pasa, bro? ¿Ves? Que pasa, ¿Cuál es tu Twitch? vibe? Que non entendo nada do que dis. Para iso estou aquí. Bueno, vale. Vibe era unha peli. Vibe. No, era unha serie tamén, Miami Vice. Miami Vice. Pon a sintonía. Anda, que xeito de empezar. Oye, pana, oye, brother, benvidos a como que non sexta tempada. O programa da xuventude. Sí. A pasar los piratas. Esta temporada vai molar. Se entiende. Como está la vasca? Carla, pasalo pirata, eso. No. Eu teño recordos de Club Disney cando dicían, pero xa non non hai sí. nada máis moderno que facer que es moderno, estou segura. Vaya. Bueno, eu vou tentalo, pero porque a ver, temos a Carla Mañas que nos xo dixen porque tentamos modernizar o como que non hai que ampliar, quero dicir, temos que ampliar o hai que tirar tabique na audiencia e hai que ampliar, entón estamos achegándonos á xeración Z, que é a xeración a que pertence, a ver se é correcto isto, porque non sei se estou dicindo tonterías, que o sea, sí sei que estou Sí, dicindo estás dicindo tonterías, tonterías. pero non agora, quero dicir, ti és da xeración Z. Quedo aí no limbo, pero co paso do tempo dime conta de que os millennials e máis eu, pois temos bastantes máis diferenzas das que pensaba. Que é unha movida, porque ademais é un día histórico hoxe. Por qué? Porque é a primeira vez que temos unha colaboradora muller e ademais que nos separan dúas xeracións, porque o que che pasa a ti cos millennials pásanos a nós tamén, pero pola banda de laiños que dicimos nós, porque claro, eu creo que Fran, Pini e máis eu estamos máis alonxados, pero Dani Lorenzo, segundo teorías,
estaría xa Eu camiñando. estou cun pé en cada lado. Pero ti senteste máis que Eu síntome un señor maior. Señor maior, Sempre. sí. Sempre. Eu xa era un neno e xa era un señor maior. Que ben. Iso eu son moi partidario. Xa andabas coas mans agarradas nas costas. Total. Ves, Querían levarme ao parque, eu quería ir ver obras. Claro, normal, apoyabaste nas vallas. Claro. Iso é maravilloso. As pombas. Claro, a darlle de comer as pombas. Sí, sí. Bueno, ao final, outro día Daba aos meus compañeros un Werther's Original. Sí. Mentres o recollías no teu colo. Sí, Tamén sí, que- sí, que- Le movían o nariz como aquel neno do anuncio que hacían. Me movía o nariz. Movían o nariz. Que ben, que bonito. Claro. Bueno, cosas de señores maiores que facíamos moitos. Eu, por exemplo, cando estaba no cole, que fomos, non íamos dicir a que cole fomos, pero fomos o mesmo, Non. cada un ao seu, pero no seu Porque tempo. nos estudiamos BUP. Sí, Carla, que bup, xa non, eso iso xa non vai, non. Eso non. Non, Bup Esponja. Bup Esponja. Lo único que coñezo. Bup SB. Esponja. Sí, SB, bueno, no, eu era tan... Íbamos a Parvulitos. Sí, Parvulitos, claro, íbamos a Parvulitos. Flipa, mira que cara, é que non responde. É como se falásemos en Klingon. Agora mesmo Eu era máis de parvos que de párvulos. pinches e non sanga. Íbamos a Parvulitos. Eu xa era tan maior de pequeno que daba voltas mentres todo o mundo xogaba ao fútbol, eu daba voltas ao campo como calpreso. Calpreso no patio. Siga vendo progresa adecuadamente. A ver, progresa adecuadamente. Eu nalgúnas No notas cole, dos meus fillos sí que as vin. Necesita mejorar. Necesita mejorar, progresa NM, adecuadamente. sí. A ver, cando estaba eu no cole, agora mesmo. Ahora xa pode En ser. plan, ¿no? Ahora Son pode Z, ser. pero Hai que investigar. Pode ser XP, por exemplo. XP. XP, claro. Canta XP gañou, non? Ou matemáticas ao lado LOL. LOL. Claro. Bueno, Carla Mañas vai estar aquí tentando axudarnos a que o como que non colla un rumbo máis moderno, bro, máis en plan, digamos, non máis Literalmente. máis, bueno, é que soame rarísimo. Bueno, vou tentar. É que, por exemplo, meu fillo, que Z máis Zetangana. ti, Zetangana, sí, tamén é moi partidario. Sí que di moito bro e tal. Claro, ves? Temos un convidado, por exemplo, que ven hoxe que lle molesta moito. Iso de bro non o ve, pero claro, hai que ir cos tempos. Pana? Pana é un O pana pantalón. máis quentiña e máis. Era un pantalón, era claro, para inverno ben moi ben. Pero pana, por exemplo, será moi Z, pero iso xa usaba Wilfred y la ganga en mi abuela. Efectivamente, a mi abuela. Por E exemplo, la baticueva tamén. Efectivamente, por eso Wilfred y la ganga non. Pois esa é a música dos 80, tes que a ti che gusta a música dos 80. 70, 80. 70 80, pero de fora, non? Sí. Bueno, estos eran de fora que eran puertorriqueños. Pero de hemisferio norte. Ah, Bueno, vale, espera. ti es máis Puerto Rico está de hemisferio norte. de saxón, es máis de saxón, ven. Lembrome que decía Wilfred mi abuela y en español. Y arroz con habichuela, ¿no? decía. Y- Sí, pero en aclaraba español. que era en español. Por si acaso había algún de Albacete que non entendía que non estamos cantando en español, por si pensabas que era, non sei, sumerio. Bueno, imos comezar o programa e imos conectar, creo, que con Pepe Capelán, que está nestes intres nunha das bodas máis importantes de Galicia nestes intres, non no son multiverso a lo menos, porque está na boda de unha convidada da 5G que estivo connosco, que nos falou da súa aventura na tele en Marruecos. Bueno, unha cousa maravillosa. Está Pepe Capelán na boda de Raquel Pérez Saínza e ten, creo que, imaxes exclusivas. Pepe Capelán, hola. Hola amigos e amigas do Como que non, Radio Galega Podcast, YouTube e redes sociais. Estamos en directo, en exclusiva, na boda máis desexada do ano, a boda de Raquel Pérez, a nosa compañeira, e temos declaracións en exclusiva. Raquel, parabéns polo teu casamento, e que sepades que estades gozando en exclusiva para toda Galicia, para toda España, destas imaxes. Porque o como que non é o primeiro no que eu penso. Ningún outro medio puido acceder. Ninguén. Pois imos ir dando boa conta de que tal
tal está indo esta festa? De momento estamos arrancando cos pinchos. Bueno, prevese unha boda con alto componente en festa. Correcto. Moi ben, pois. Sempre, imprescindible. Compañeiros e compañeiras do Como que non, seguiremos informando. Moitísimas grazas, Pepe Capelán, en directo dende a boda de Raquel Pérez Saínza. Parabéns, ben, Raquel, que no seu momento neste programa dixo: o mellor está escoitando alguén neste programa, eu estou a casarme. Sí, pois mira, ao final pasou, quen contaba. Pero mira, Nada. Pepe, que formal, que elegante. No, moi que ben, moi ben, realmente. Que ben metido aí. Ai, por certo, pásame unha nota que non estivo en Marrocos, estivo en Melilla. En Melilla. Facendo amigos, no como que No, non. amigo, no, claro. Ai, que empezaba por M. Marrocos, claro. Melilla, Pero que digo Mirinda. que da gusto verlo así, feito un pinceliño e tal, sabes? Moi ben. Bueno, moi elegante. pero yo dicía, aquel España, Marruecos, misma cosa. Entonces, bueno, pues al final, pues isto, estaba aplicando ese concepto. Bueno, imos recibir, por certo, ostras, 15 minutos e aínda non estou invitado. Ay, claro, que váisenos a cabeza. Imos recibir a un convidado que estrea, que vai ser o que inaugure esta sexta tempada no Como que non. Está realizando dende hai uns meses un podcast que se chama El Cuarto de los Ratones, polo que xa pasaron algúns dos amigos colaboradores do Como que non. É un amigo meu dende hai 30 anos e finalmente, despois de moito insistir, non sei por qué, pero me fixo caso, puxose diante das cámaras e dos micrófonos. É un tipo do que ides disfrutar, porque, vamos, iso estamos seguros, eu disfruto moito da súa compañía, da súa conversa e da súa presenza. Un forte aplauso para Pablo Sangiao. Pablo Sangiao, amigos. ¡Bravo! Iconoclasta. Hola, bros. Hola, bros. Hola, pana. Hola, brother. Pana. Eu era moito de pana porque na miña escola había que levar uniforme. Sí. E tiñan estes pantalóns que eran de tergal. Sí. E a min picábame moito, era moi de pana, era moi zeta, xa nos anos 90. Pero entón serás un pas dese, un Carrefour Pass de persoa altamente simpática. Un Pas, psicólogo lle pregunto, persona ¿no? altamente sensible. Sensible, bueno, ti es unha persoa altamente sensible, non sei se porque che pica Non sei porque me pica o tergal. Claro, o tergal, bueno, a ver. O tergal lle pica Pero todo pase mundo. é terminoloxía moderna. Pase, sí, que creo que está moderno. Sí, bueno, que como está Carla, pois digo, pois vou dicir pas. Sí. Pase está ben, non? Está ben. Eso usas É correcto, agora, sí, é correcto. correcto. Ves? Pas, non sei o que Ahora significa. cando eres un impertinente dis que Exacto. pases hasta. Claro, tamén é certo. Bueno, a ver, lo que pasa sempre, quero dicir, ti hai xente que realmente sufre certas cousas e logo hai xente que se aproveita de que existen cousas para justificarse. Por Pero exemplo, bueno, aquel o de Paz Bobiscum. Efectivamente. A Vigo Paz. Sí. Tamén. Sí, bueno, iso é outra cousa. Pablo Sangiao, El Cuarto de los Ratones, El Cuarto de los podcast. Bueno, contanos un pouco porque estás aquí por iso, ¿no? Pois Porque el Cuarto de los Ratones é un podcast conversacional donde levamos a xente coñecida e xente non tan coñecida, porque o que realmente nos importa son as historias de vida das persoas, non o que fan profesionalmente. Por suposto, se fala da parte profesional, pero bueno, eu teño visto xente que completamente anónima, que ten unha vida e que ten obviamente unha vida profesional, pero que pasa por ali e que non va ao cuarto realmente por ter unha carreira dilatada nos medios ou así, quero dicir que hai moita xente anónima que tamén pode pasar por ali, non? Se busca xente con vidas interesantes. Bueno, iso está moi guai. Simplemente. Ou con algo atípico. O sea, é curto, non? É un podcast Sí, curto. sí, o di todo o mundo que fixemos un podcast. Eu convenceume un tipo que se chama Carlos Tresandí. Sí. Sí.
El di que somos amigos de fai 30 anos leva dicíndome que traballemos xuntos e hasta aquí cheguei. É que é moi de E hasta aquí convencer, cheguei. Carlos, é moi de convencer, Bueno, Carlos. 30 anos, Sí, e tampouco fun tanto de Sí, é convencer. moi de cando el propón, pois faite caso, cando lle dis que non. Hai 30 anos dixo, temos que facer un podcast. E ti dices, que é iso dun podcast? Claro. Que Non, me sabes fagas? que pasa? Que como... Non sei por qué, Veño pero... do futuro, e temos que facer un podcast. Sabes o que pasa? Que tentei, polo Veña que o soporro. polo que sexa, tentei explicarlle iso e a explicación duroume 30 anos. Claro, Cando acabei a explicación dixo, pois estásme a convencer. Claro, aí- cando saliu o concepto podcast, dixen, hostia, Sí, isto eu que xa- quere Carlos. Eu xa estaba pola metade da explicación, xa tiña referencias. Tiñan pasado 15 anos xa, non? Sí, claro, pero bueno, pero el podcast O que pasa que explicoume o podcast igual que explica as reglas do concurso. os convidados non veñen aquí a trolear o presentador, Non, pero a ver, se un invita, a ver, quero dicir, efectivamente hai unha repercusión, Carlos. A xente fala das explicacións. Es correcto. Eso non o podes negar. No, fala. O sea, xa hai un run, hai un Hai un run. Vox Populi. Sí, Un run, Carla, eso é un run. Estamos pensando en sacar 3 tomos de a explicación de como se fan as explicacións. Sí. Pero non antes de sacar o como Carlos me convenceu durante 30 anos. Bueno, home, eu que No, sei. porque despois facemos un flashback. Claro. De todos os xeitos, eu tardei en convencerte, pero agora que A xa precuela. está, agora que xa está el cuarto de los ratones que se empezou en abril, En abril, dixemos, en ¿no? abril, en abril. Bueno, casi prácticamente en mayo. Estamos en setembro, o sea que xa pasaron Uns cantos, 4 20 anos. meses, 5 meses. Bueno, cale agora pasado todo este tempo, cale a túa impresión, como te A nivel sientes? Porque externo, a acollida é mellor da esperada. pararonte pola rúa. Paráronme pola rúa, foi maravilloso, viña da compra coas miñas bolsas e paroume unha gracias por pararme unha muller e díxome, ai, tires o que entrevistaches a Joey. Isto foi na- E non sei como actuar, se te digo a verdade, non sei, estou moi maior como para ilusionar, non sei, ilusión faite, pero tampouco é os. Joder. Bueno, pero Pois mira que ben. Pois sí, segues coa Pois compra, sí. sobre todo porque xa temos unha idade de pesas, ou osteoporose, esas cousas que Sí, que hai que seguir. Sí, totalmente. Pero Pero bueno. de todas formas, el cuarto de los ratones poden falar aquí tranquilamente dos colaboradores de como é, vamos. Bueno, estiveron por ali Dani Lorenzo, xa hai un par de meses. E Frank estivo recentemente a finais de moi agosto. recentemente. Non sei, vos como vichedes o conto? Pois foi unha experiencia que estivo realmente ben. Eu se teño que dar un consello aos invitados é que non preparen nada, que veñan coa mente aberta, que se senten a charlar. Pablo é un conversador excepcional e a conversación te leva, Pablo te leva, realmente non creo que haya unha folla de ruta. Bueno, iso podemos preguntarlle se hai unha folla de ruta ou non. Non hai. Claro, non, porque isto No, dice... sempre decimos os invitados que veñen do lado de Carlos, porque sempre podemos chamar algún dos dous a xente. Normalmente sempre o dicimos así, xa o dixemos na lutería cando nos levaron Sí, un podcast saúdo de levar lutier. a Miriam e a Chucho que son amigos do Que programa. Carlos dame 2 ou 3 notas ou opinións non, Sí, bueno, vamos, ou catro cousiñas, non, para saber Sí. por onde tirar, pero e aí arrancamos. E logo rematas dicindo cousas ou transitando camiños que non pensabas que ias transitar ou... Eu flipei moito coas xa o temos comentado, pero coas do teu episodio, concretamente as reaccións que houbo en redes Foron moi positivas. bueno, algunha que che enviaron a ti e que me compartiches foron
foron como ás veces, non sei, hai xente que parecía que descubría un Dani Lorenzo que Incluso xente que non o coñece, que colgou o compartiu o Sí, episodio sí. de Dani Sí, Lorenzo eso pasou aí como non o mellor episodio o sea, que lle gustou máis de todos os que Eu saíron, estaba sabe? preocupado porque por intres pensaba que me estaba a poñer demasiado intenso e a deixar a miña personaxe, que eu teño creada unha personaxe, de golpe chegas coa túa personaxe, séntaste, vaite levando, vaite mecendo e de golpe xa esti. Houve xente que dixo eu non coñecía este Daniel, incluso eu na entrevista dixen eu son unha persoa divertida, eu son unha persoa distinta. Pero foi moi entretida, Dende logo. Foi moi entretida, ademais houve un momento que me gustou moito, que se deu en algún episodio máis, pero que me gustou moito no voso, foi ese peloteo, Sí. falamos do termo tenístico, que había un momento que era realmente unha charla, non? Sí, sí. Era un intercambio de pareceres continuo, que ás veces se dá, e o bodo do cuarto, o que máis me gusta do que fai Pablo, é que realmente cada programa é completamente distinto dependendo do interlocutor ou Sí. interlocutora que teña. Sí, a ver, que hai unha cousa que para min está moi clara, que é a capacidade de conexión que ten Pablo cos convidados, e logo unha cousa que eu valoro porque penso que é real, e que os que levamos nesta profesión audiovisual tempo sabemos ben, e que moitas veces cando alguén é entrevistador está moi pendiente de todo aquilo que ten que ver coa súa entrevista, e moitas veces eso vai en detrimento do convidado. Aquí dase unha situación totalmente distinta, que realmente conectas de tal xeito que todo o que ten que ver co rexistro audiovisual, é dicir, falo de cámaras, o mellor do apoio que podes facer ti, Carlos, apoiando coa cámara a entrevista, pasa totalmente desapercibida para o convidado, e iso sempre é sinal de que a conversa é unha conversa de verdade, máis que o que moitas veces acudimos ou vemos en televisión, non? Que son estas especies de guerras de ego entre presentadores e convidados. Claro, Pablo ten esa frescura total de non ter ese peso, entón a charla para o convidado é moitísimo máis En cómoda. realidade moitísimo máis tampouco cálida. o que non se busca é a confrontación, é o respeto. O sea, están vindo xente que teñen opinións moi distintas, e incluso moi distintas a que eu poda ter. Non, pero cando Pero te non falo, se busca máis o entendemento do convidado. Claro, cando te falo deste tema de egos, é unha cousa que é moi característica do audiovisual, e que non ten que ver cunha confrontación directa, senón co feito de saberse entrevistador e saberse entrevistado. Moitas veces aí é onde o diálogo de algún xeito se perde ou se vai por camiños que non son tan interesantes. Eu disfrutei moitísimo, a verdade. Non recoñecer o rol, pero bueno, non é certo que moita xente, bueno, isto, tivemos aquí a Alex Fidalgo, un fenómeno, foi un dos primeiros que ademais tiña claro que os podcast nas conversas que non ten sentido que estean delimitados por un tempo específico, porque o podcast é outro rollo, non ten esas restriccións, pero que eu creo que ti dis unha cousa que realmente para ter unha boa conversa precisas de tempo, ti polo menos. Sí, porque en realidade estábamos comparando, pero cando eu non estaba metido no mundo podcast, cando empecé a ver, sí que quizáis os podcasts que duran menos dunha hora ou media hora son máis consumibles a priori. Pero eu creo que para chegar a certo tipo de conversación tes que levar un tempo xa falando. Non podes entrar con certas preguntas ao minuto 3. Claro. Bueno, eu supoño que tamén será que unha vez que o interlocutor está ou a interlocutora está cómodo,
eu cómoda que iso sí que dou fe que pasa no cuarto no 100% das veces. Sí, de feito, se o ves no momento, A partir do minuto, no momento que se relaxa. A partir do minuto 40, bueno, ás veces antes, non, pero a partir do minuto 40 se tal xa diste, bueno, vale, xa chegamos e agora empezamos a abrir o baúl, xa nos relaxamos e deixamos que a cousa flúa. Está moi guai, non? Bueno, hai que darlle os parabéns. Eu teño que darlle os parabéns porque foi valente por atreverse. Despois de moito insistir, pero que eu creo que ademais estás facendo un contido que ten calidade, estás facendo unhas conversas, cuidado, mira, o Fran Rodríguez da propia impresión caéselle o micrófono da impresión que lle dá o traballo que está facendo Pablo Sanjeao en el cuarto de los ratones. Despois falamos nervioso. Sí. Perdín. Despois falamos un pouco máis de todo, pero temos que facer unha efeméride. Hombre, empezamos a tempada, non imos deixar de facer unha efeméride aleatoria. Despois temos ademais a sección de Carla Mañas, que xa nos explica polo miúdo que ten pensado facer neste programa na sexta tempada, pero agora imos escoller o xerador de números aleatorios, que é un utensilio que segue a funcionar perfectamente nesta sexta tempada. Temos primeiro que escoller o día do mes para a efeméride de Pini, que é o 31. Bueno, 31. espérate que como Os parrulos. Aí está, Dani Lorenzo. Podían faltar. Bueno, pues a ver agora porque imos ter un problema. A ver se o aleatorio De novembro. Pois vai a ver que darlle outra vez, porque o 31 de novembro mellor non hai. No me gusta a mí. De setembro. Non, de xullo. De xullo. De xullo, sí. Que malos meses. 31 de xullo, sí, mira que foi hai pouquiño. Imos ver que pasou un 31 de xullo. Día calor. Sí, posiblemente. Era maio, non era xullo. O 31 de xullo é 212º ano no calendario gregoriano, que isto non imos deixar de dicir. No, iso non Iso era. é Eso era enigma, pero Iso era enigma, pero outro palo de enigma. Sí. Cando deixaron o gregoriano e foron polos atrapasonos, non? Ah, que bonito, que bonito. Pois un 31 de xullo pasaron moitas cousas. Por exemplo, o 31 de xullo de 1817, nas cercanías de La Asunción, en Venezuela, levouse a cabo a histórica batalla de Matasiete. Isto pasou, isto non minto, isto ven aquí na Wikipedia. Isto pasou un 31 de xullo de 1817. Xusto moi preto de La Asunción, en Venezuela, levouse a cabo a histórica batalla de Matasiete. Quen non lembra esta batalla? Pois eu, por exemplo, pero xa teño a un home que unha tempada máis vai a analizar certeramente como Lázaro Carreter esta efeméride, e non é outro que Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! Alejandro Martínez Pini. Que tal? Pois moi ben, con moitas ganas de comezar. Unha tempada máis. Mira, hoxe estamos co primeiro episodio e a min dame a impresión de que xa levo facendo esta tempada moitísimo tempo. 200 Sí. No, 207, estamos hoxe 207 como a batalla de Matasiete. Que tes que dicir deste momento histórico? Pois que en la Asunción bebe un vino que non é blanco ni es tinto, tiene color. Atención, Peña, amigo. Como se Mira. permite obviar o dato? O sea, o de Matasiete, que máis se dá? El se ten recursos para todo. Aparte, é un deses días que estaba tan claro que non a vin vir. No, eu tampouco. Bueno, grazas, Pini. En fin, mira, temos tempo aínda de falar con Carla de que estrea a súa sección. Aínda non sei, bueno, eu teño un nome de sección que lle propuxen. Dixo, me vale. Sí. Non teña outro. Me dixo, non teño outro. Este váleme, pero se non che gusta, cambiámoslo de outro momento,
Se decido algún distinto, pero non Claro, teño. no, por iso, non. Ti estás ti és libre de facer o que sexa, pero vou dicirvos que un home perdeu 321 puntos do carné de conducir para librar a case 100 motoristas de multas de tráfico. Isto é unha nova que apareceu a finais de agosto en el país. Cantos? Por lo tanto, son 100 motoristas de multas de tráfico que librou un señor que perdeu 321 puntos do carné. Claro, todo isto pasa porque a Garda Civil investiga 91 motoristas por eludir o pago en diñeiro e puntos de multas por infraccións de tráfico cometidas por eles. O sea, hai seres humanos que cometeron infraccións e que dixeron ya este último: mira, paga ti. O increíble que nas bases de datos da Dirección Xeral de Tráfico pois non lles pareceu nada raro que un señor que era armenio, que respondía ás iniciais de A.H. perdese 321 puntos. E logo din que non hai problema coas bases de datos neste país. Home, pois non sei. En fin, o que pasa, cal foi o momento en que empezaron a dubidar? Resulta que cometeron unha infracción nunha moto, dixeron foi A.H. E A.H. resulta que era unha muller. Como que non lle coincidía o nome co sexo. Dixeron, aquí hai algo raro, empezaron a tirar do fío. E nada, tan só 100 conductores máis tiñan encalomado a este señor que vendía os seus puntos, e cada día los de más gente, porque eran 320 puntos, claro. Era así. Entón, pois nada, imos falar, a min gustoume chegar a él, pero imos falar cun home que creo que nos debe unha explicación concreta, concisa, e que espero que en poucos minutos, non nunha conversa como o cuarto dos ratones, eu teño 3 minutos para falar con él, e que vaya o gran, porque temos outro lado do fío telefónico, A.H. o suposto infractor que acaba de perder 321 puntos do carné. Hola. Sí, hola, como estamos? Chamámolo A.H. Sí, bueno, para preservar a miña identidade prefiro que non digan que me chamo Antonio Hidalgo. Moi ben. A.H. mellor que vostede é o de Ana Rosa, No, son outros, señor, pero son vostedes moi maiores para lembrar iso, tamén lles digo. Bueno, xa, a pregunta, como pode perder un 321 puntos do carné e que non pasa nada? A ver, a min caíanse meus puntos. Xa, claro. Como son de natureza despistada, pois a mellor estou tomando un cobata, teño os puntos no peto. Sí. Son de pantalón de peto ancho. Sí, pero así frouxo. Entón, a mellor meto a man para coller as chaves ou un chisqueiro e que caen sen querer. Sí. Canta xente te la topado puntos meus do carné por aí, non sei se entendo ben o que se eu tiña 534 puntos no carné de conducir, dos que perdín xa 321, foi porque hai xente como a min que ten facilidade para perder os puntos. Xa, pero eu recollín moito no seu momento e agora estou a perderos todos porque conste que eu levo como 15 manoxos de chave perdidos xa, son unha persoa de Antonio, moito perder, de natureza que un pouco loser, digamos, non? Loser, sí. Para que se me haga unha idea, a miña serie favorita era Lost. Bueno, é humor armenio. Debe ser iso. Non sei se saben idiomas. Sí, sei idiomas, pero Antonio, como son armenios, son políglota, como de todo, pois xa podo traducirles que a palabra en galego é perdidos. Por iso lle digo que a miña serie... Si non se entendimos, pero non nos Claro, bueno, o que pasa cando explicas o chiste que perde. Mira, perde outra vez. Estou que non paro, Festival do humor. Xa, Antonio, vamos A.H. sí, que non me queda claro ni a mí ni a eles o concepto. Estou pensando que o malo é que acabo de perder outros 200 puntos do carné, Antonte. Pero ainda lle quedaban puntos no carné. Bueno, estes perdinos do DNI. Xa, bueno. Porque teño a dobre nacionalidade, son armenio e español, entón do DNI pois perdín... Xa.
A ver, que non me pasa só cos puntos do carné, No. que outro día, sen ir máis lonxe, perdín 15 kilos. Pero Vale. en cuestión de 2 horas, Facendo exercicio. Que non sei onde quedaron, que vive Dios, que non sei onde quedaron. Bueno. A ver se no taxi. Sí. Porque como collín un taxi para ir a Pilates, porque eu fago Pilates. Xa, pero imos falar dos Que non me lembro onde os deixei. Claro que foi nun momento no que perdín o coñecemento. xa, Claro, que por iso non me... Claro, que non é que eu teña moito, pero o coñecemento sí que sei que o perdín en Pilates por esforzo. Xa, Porque Antonio, eu teño... Claro, cardiovascularmente non estou preparado, porque... Antonio. Porque Pilates, cuidado, Xa, pois sí, que fai vostede Pilates. É que o que non teño moi claro que é Pilates. Pilates que é Pilates? Pilates, sí, sí. Pilates. No, Pilates é como... ou seja, que vas entón, bueno, pues ali no gimnasio, non? Sí. Claro, xa poste cuidado Pilates, cuidado que non... Xa, que non sabe o que é Pilates, non ten nin idea de o que é Pilates. Non, o que pasa é que estaba falando de perdín o fío. Ah, vale. Eu, como son moito de perder, pois... Sí, bueno, De pois... feito, tamén lles digo, estou a piques de colgar a chamada. Pero se non entendimos ainda os 2 puntos, non pode colgar. Xa, pero que realmente vou colgar a chamada porque isto pareceme unha perda de tempo. Pero non colgue. Non estou por perder o tempo. Non, pero non colgue un momento. Perdendo todo, non vou perder o tempo tamén. Xa, Madre mía, que carajo. Iría conducindo. sí, pode ser. Bueno, a ver, podes explicar máis. Posiblemente, pero bueno, pois H. ou como se chama este señor Antonio Hidalgo, que colleitou grandísimos éxitos con Ana Rosa en detrimento de Mon Santiso, que non lle parece Sí, tamén sí. polo digo. Que non falaba nada o señor, Non, este señor non Madre explicábase mía. como un libro aberto, facía Pilates. Pilates que se lavou as mans, pois de Pilates, como todos sabemos. Bueno, pois imos O equipo correr de balonmán Pilates Posada. Sí, o Pilates Posada, moi bo en Vigo, no seu épico. Bueno, tempo. Estou aínda abrallado, quero volver un pouco á realidade. Aínda temos tempo para que colla as rendas do programa na súa primeira intervención unha muller que imos explicar, Carla, que ti e máis eu bueno, tivemos unha conversa antes, eu preguntei que queres de sintonía, queres que fagamos algo, ti que me dixeches? Que non se pode escoller unha sintonía única para isto. Claro. Temos que ter unha canción que acompañe o tema do que fale cada día. Claro, claro, que un No, concepto no, Z, entón claro. eu non teño, porque ti o que ves aquí, así, en principio é A modernizar. A cambiar esto. en plan, En plan, literalmente. En plan literalmente tamén se- Literalmente, Vale. sí. En plan literalmente. Pues Pero notas nos pouco modernos. Detective Wonder. Non nos contestes agora, Carla, porque gravei así unha intro, como imos cambiar de sintonía. Claro. Dixe, vou gravar unha intro tipo Miguel Ángel Nieto. Miguel Ángel Nieto non che soa mellor. Bueno, Ángel Nieto sí. No, era outra. Facía un programa dos colexios en Antena 3 de radio. Bueno, son conceptos que o mellor así non modernizamos ben. Claro. Claro. Vou dicir bueno, que fixen unha intro para que saiba a xente que comeza a sección de Carla Mañas, que se chama Carla Calceta, Ahí está. con Carla Mañas.
transitabas entre os marcos dos millennials e os zetas, entón esta xa caeu para outro lado. Sí. Como o ovo de Alicia no país caeu para Pero o hai lado unha dos cousa millennials. que nos gusta moito a Xen Z, que é coller iconos culturais de outras épocas e facelos nosos, como Hernán Cortés, sabes? Coller culturas alleas, culturas alleas e dicir No, que entendiches como a min, que dixen, ostras, espera que Hernán Cortés agora é un referente Z, non. non. Que quere dicir que como Hernán Cortés que ia por ali dicindo como os tramperos de Connecticut, que ian dicindo, veña, que estas son terras nosas. Pois que dice, vale, xa entendí, eu tamén dixen, se Hernán Cortés é un elemento Z, flipo xa. Bueno, igual en algunha parte da xeración, porque hai unha xeración de contradicións. Hai algúns que somos moi progresistas e logo hai outros que están un pouco máis metidos pois nese como os Nikis, ¿no? Los Nikis, el Imperio contraataca. Sí. Está recuperando agora Pero os Nikis, fama de novo. Sí, claro, o que pasa é que pasou como na súa época. Os Nikis fixeron esa canción Por iso. De broma. Claro. E a xente Pois en comprendeu. TikTok outra vez están entendendo mal a canción. Claro, pois sí que hai un tedes, sector que ao mellor hai que darlle unha volta, a Sí. iso. Vale, agora entendo. Pois pasou o mesmo que hai Exacto. 30 ou E anos. que máis contradiccións hai? Así que Pois, por exemplo, somos a xeración de non ter fillos, Sí. Ajá. pero ter a eso. Ajá. En plan, Era eso que non é un non é un señor. a educación secundaria obrigatoria. Se ves a un Z que ten fillos, probablemente non teña a eso. Moi ben. Vale, agora Moi ben. No, moi facendo ben, amigos, moi ben. Nos queríamos abrir a audiencia e tirar tabique, pero mellor hai que empezar a colocar ladrillo outra vez. Bueno, pois sí. Vale, sí, xa que claro, se non tes ergo, moi ben, moi ben. Claro. Vale. Bueno, eu creo que estaría ben que máis menos teñamos claro nós como nos modernizamos, que xa é en si mesmo un feito complicado, pero en que tes pensado ofrecernos durante os 22 episodios para que a xente tamén saiba que diferencias hai entre os Z, entre nós, e que nós xa temos dúas xeracións, e que entre ti e nós hai un montón de anos, xa non nos tocamos case. Vou vos ensinar a utilizar correctamente os emojis de WhatsApp. En serio? Sí. Que se emojis? Los emoticonos. Ah, vale, Emoji. os dibujitos. Vale. Vale, emojis, sí, por supuesto. Os memes. Por Memes, exemplo, memes. Sí, sí. memes Z, que son Memes dadaístas. dadaístas. Sí, son totalmente Bueno, dadaístas. Ostras. Son pero de flipa, construcción pura da comedia. Os memes Z, vale. Sí. Os stickers? Aí estou un pouco fora, pero mira, por exemplo, non sei se vos usades GIFs. Pero Sí. claro, que sodes uns bellos. E nos o dicimos como Usar coa GIF ilusión é o da peor do modernidade. mundo. O En GIF plan, é o peor. a mí, se alguén me contesta nunha conversación cun GIF, eu digo, bueno, bloqueo. Bloqueado. Espera que vou ver o que lle contestei. Non hai GIFs dadaístas. Espérate, a ver, non hai. Pero Espera que- insisto, bichedes como todos contestamos con ilusión, como Sí. utilizamos y sí, como somos modernos, y pero tontos. no. Eso no, Non caca. era. Vaya, pois hai algúns guis, bueno, igual, non me vou meter niso. Pois eu estou disposto a modernizarme. Sí. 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 Bueno, é que ele é moi proactivo, Home, así Eu me tamén, gusta. eu en plan literalmente. Claro, El bro. modernizo, bro. Sí, vamos a tope, eso seguro. E tamén vou vos ensinar o horóscopo dos Z, pero que é o horóscopo completo, a carta astral enteira para cada un, porque non chega solamente con un signo, non? Porque eu son Virgo e ademais nacín en setembro. Pero temos que ter en conta o signo solar, o signo lunar e o ascendente. Sí, bueno, lunar que se é irregular hai que velo, Pero, Non, Eu tiño un lunar na espalda que unha vez facendo pino Por eso decíamos resbaleime, ahora A xa ver, non o a teño, ver, un teño momento. media luna.
que queda moito mellor. Mocedades decía signo lunar. Hijo de la luna, hijo de la luna tamén. A mí o que me preocupa é onde queda Esperanza Gracia en todo isto. Bueno, hombre. No, referente tamén. Pero ti poderías Esperanza Gracia que é unha tipa que Cuidado, referente Z. a gravidade fixo a súa... Sí. Sí, no, digo, non falemos todos a vez. Sí, adiante. No, perdón. ¿Qué? Sí, No digo que é referente Z, Esperanza Gracia. Por supuesto que sí. Sí, hombre. Pero solamente se tes algo que te inquieta ou te perturba, Claro, non? pero Se non. que caracteriza máis a miña xeración que estar completamente perturbados, vamos a ver. E inquietos. Sí, claro, pero eso é a idade, Logo, cando xa tes 40, estás menos inquieto, pero porque che doen todo. Os osos e iso, a osteoporose, esas cousas que pasan, xa sabes. Entón, si que imos tentar, bueno, interésame moito esta fascinación que descoñecía completamente da xeración Z polo horóscopo. Sí. Joba, isto Todo que sexa botar a culpa dos teus actos a algo externo, estamos dentro. Estamos dentro. Eu estou dentro, totalmente. Non fun eu, foi Mercurio retrógrado. Aparte, nin sequera outro señor. Todos os planetas, vou vos dicir onde estaban todos. Mercurio, Venus, Marte. Terra non, claro. Non, claro, a Terra está aquí, claro. Sí, claro. Xa che dou a miña data de nacemento. Que teño que darte? Data de nacemento e lugar. Lugar tamén, porque depende de onde estás, as estrelas, pero estaba aí sabes? cerca do Castro. Sí, no, pero cerca do Castro, pode nacín. ser. Bueno, pois entón, 12 de agosto 12 de agosto. de 1975. Moi ben. Xa sona. Sí. Bohemian Rhapsody. Saiu ese ano. No, Era un nodo. No, joder, non me digas. En la clínica del Castro de Vigo ha nacido un nuevo... Bueno, en agosto 1975 en Vigo. En Vigo ha nacido un nuevo joven. Non, debaixo era debaixo da narración esa levaba como o underscore de os Picapedras. É unha cousa moi simpática. La familia Gutiérrez acude de vacaciones a la Costa del Sol. Como solo tienen un coche, el padre de familia tendrá que hacer varios viajes para llevar a sus 12 hijos. É unha cousa así, É unha cousa así. Sí. Vale, 12 de febreiro, 12 de agosto. Pidi. É o 10 de xullo de 1975. Para, non empecemos, porque claro, vas a En Vigo tamén, na Avenida da Hispanidade. Bueno. Eu 21 de maio de 1982. Oh, 82, que gran mundial. Que bar, Esa xa é de Eurovisión. Sí. Non, e aparte que non houbo un lugar, polo menos en Galicia, ao mellor agora non, pero nos últimos 30 anos non houbo unha soa vila ou unha soa cidade que non tivese un bar que se chamase Mundial 82 na vida, todo, había sempre un Mundial 82 en todas partes. Perdón, Pablo, dixe que estás dalle aí. 16 de outubro de 1978. 78, hombre. Estou en plena transición xa. Son fillo da Constitución. Eu nacín un 3 de agosto do 77. Bueno, que isto é unha data moi bonita tamén. Pa ver. Vale, entón e con estes datos que como, o sea, agora vas ver que ascendente temos. Vou ver todos os planetas. Pero De feito, flipando. sacan, o sea, Pero en plan literalmente o mapa do ceo nese momento onde estaba cada cousa. pero ti non sabes a ilusión que me fai. Sí, sí. Fai moita ilusión. É Moita certo. ilusión. Podes facer unha bola e proxectar así no teito. Vai a sobar e dixo. Era el día que nací yo, que planeta reinaría. Efectivamente, bueno, pois é unha resposta. Podo facerlle unha pregunta? Por suposto, home, como se tivese no teu programa. Como xeración Z. Sí. Ti que naciches no 95, cales son os teus primeiros recordos do audiovisual, de infancia, das noticias? A ver, eu nacín no abrigo dos grandes atentados do milenio, que son o 11S, o 11M e Operación Triunfo 1. Sí, eso sí que foi. No, claro, os outros dous tal, pero cuidado, Pero, ora, Naim Tomás, fora coñas. de glutilo, cuidado, Os meus primeiros recordos, as Torres Xemelas e Chenoa.
Pero de verdade, en plan aí. Nesa época fuxín a Londres, precisamente por Chenoa. por Chenoa e por Ote. É certo, Pero cando tú vas, ella vuelve. No, Carla, de verdade, é que volvín e ali estaba. E seguía cheno ali. Aínda seguía aí esperando. Aí estaba, Que efectivamente. barbaridade, que ben. Sí. Pois eu estou super encantado. Isto precisará, supoño que Tempo. Leva tempo en tres episodios cando volva a túa sección, pois esperamos ter xa un achegamento a isto, a cartas, que flipo, a cartas eu non tiña nin idea que Aramis Fuster, sabedes quen é? Por suposto que sí. É referente Aramis? É referente, pero creo que non da forma que lle gustaría. Referente trash. É referente, Sí, referente Aramis por Telecinco pedindo unha Coca-Cola Light. Repelente. Eu non sei se vos contei que unha vez asistín a un ritual na televisión, pero nunca vira. Pois non. De esta muller era un ritual complexísimo porque sonaba Carmina Burana. Entonces ela dicía: "Aire, ti fai. Fuego, viento, agua, por el poder de Aramis". E xa está, fin da. Pensei que chegaba o Capitán Planeta. No, fin do ritual. A tempestades. Era pois sabedes que a bruxería este tipo necesita dun coñecemento profundo. Sí, total. Sí. Bueno, eu dende o castelo das almas aquelas perdidas, así que pois se chamaba aquel programa. Las mentes extraordinarias. As almas perdidas, pero bueno, máis ou menos. Bueno, eu creo que o meu título é mellor. Pegaba moito máis. Porque Un esperaba a Stephen Hawking. Sí. as mentes extraordinarias se chaían Paco Porras. Ahora mismo te digo. Fallou que non estaba o meu favorito, que era o profesor Tristan Baker. Hombre. Que algunha vez farei unha imitación do profesor Tristan Baker, que non sei se a fixen algunha No, vez. pero isto é o momento, porque xa que estamos neste momento esotérico. Bueno, es que era una persona muy preparada para coger los que son fantasmas y otras criaturas. Y yo encontré un gnomo tirado en la calle y me dijo: ven, llévame, me lo tuve que llevar a mi casa y lo tengo aquí en la... Bueno, Carla, esto es un referente para... Esto sí que non... Profesor Tristan Baker, investigad, por favor. Investigad. Se convertirá en un nuevo referente. Incluso puedes bancar a Aramis Fuster. Sí. Y a Hernán Cortés. Sí, facemos un chamamento a toda a audiencia Z que busque Tristan Baker. Perdón, profesor Tristan Baker. Profesor Tristan Baker, efectivamente, que non era francés, non ese era outro. No, ese era outro. Ese era el mallorquín. Era mallorquín. Sí. Bueno, é que hai unha serie de referentes lamentables que temos tamén na xeración e posiblemente ata os millennials chegaron iso, pero bueno. Imos ter que rematar porque, bueno, polo que sexa, porque xa vai ser a unha. Ou agora A unha. Ou as 3. Ou as 3 ou as 12:45 tamén. Efectivamente, ahora que sexa, pero quedamos emprazados para que Carla xa comece coa seguinte. Imos tentar modernizarnos en plan literalmente, pero a tope, aínda que claro, cada vez que me vexo eu dicindo en plan literalmente, peixome moi ridículo. Isto é como cando Nos tamén. Claro, é como cando o meu pai, bueno, o meu pai non o facía, pero sí que había xente que ti tiñas unha idade. El tiña 20 anos máis, eu digo da miña adolescencia, e chegabas e dicía: Dabuti tío, e diste: Dabuti tío, mal, dime, non sei, prosopopeya, por exemplo, non? Que é unha cosa que che pega moito máis. Entón, non sei, bueno, en plan, literalmente vou tentar facer isto para modernizarlo como que non, porque o obxectivo é modernizarlo. Mola, Carlos, cantidubi. Cantidubi, aquí iso non nacera nin eu. Fíxate o moderno que é iso. Que, por certo, morreu hai pouco o profesor Sánchez-Stein, o actor que lle daba vida, que xa me lembrarei do nome, daquel do monstro de Sánchez-Stein que presentaba María Luisa Seco, que tamén faleceu, territorio tate absoluto, menos total. Pepe Carabias, que era o propio monstro de Sánchez-Stein. Foron os dous grandes dramas da nosa infancia. Foi a morte de Félix Rodríguez de la Fuente e de María Luisa Seco, que era que facía continuidade de programas infantís na televisión española. Un día contamos, sabes o que temos que facer un día? Pero isto xa con tempo. Unha confrontación de cousas, unha confrontación de conceptos que para vos
son marcianos, igual que para nós son marcianadas absolutas cousas que nos pasan. Porque, por exemplo, nos vimos dunha época na que cando éramos rapaces a tele empezaba a 6. Sí. A tele empezaba a 6, non había tele, empezaba a 6 da tarde. Entón, empezaba a 6 da tarde. Sí, o sea, no, claro. O sea, sei que parece increíble, Carla, en plan, pero é verdade. Pero pensaba que era, En plan, o sea, literalmente. claro. Pero entón sodes moito máis vellos do que eu pensaba. Bueno, tampouco vai que faltar así. Hombre, acabamos de decir charnos as fechas de pero nacemento. non sei. Tampouco sabemos o que pensabas. Sí, a ver, se pensabas 32, si somos moito máis vellos. Pero sí. Pois ao mellor pensás que nos 80 estaba a cousa máis avanzada do que estaba. Efectivamente. Tamén pode ser, A ver, é que logo foi todo como é como cando apareceu internet, logo foi todo rapidísimo, Claro, pero logo... ata daquela, de feito, nos lembramos, e non somos tan maiores, o nacemento da tele matinal. Sí. E había unha cousa que, bueno, hai que facer un día unha confrontación de conceptos. Había unha cousa que era, efectivamente, a carta de axuste. E a carta de axuste que era para asustar os colores. Que era para asustar os colores da tele. Da tele. Bueno, un día das seguintes seccións Logo falaremos de todo isto. Viñeron os cantores de Hispalis. Sí, bueno, cousas. Complicouse a cousa mogollón. Bueno, imos marchar, que temos que marchar porque xa non temos tempo. Pepe Capelán, esperemos que nos dea máis novas desa boda para a semana cando veña aquí connosco no estudio, pero estivo con os controis técnicos Alejandro Martínez Pini, Dani Lorenzo, Carla Mañas, Pablo Sanjeado de convidado e como non na dirección de contidos Fran Rodríguez. Pablo, volves a vindeira semana, falaremos do que sexa hai concurso novo, novas reglas, bueno, vai de flipar. E poñemos o punto e final con música en directo, porque no como que non os músicos tamén tocan, como sempre dicimos, grazas a nosa musa María Xosé Rodríguez, e hoxe ven tocarnos para inaugurar a sexta tempada do Como que non, un musicazo do que ides desfrutar, xa digo, en rigoroso directo. Forte aplauso, amigos, amigas, para Adrián Tims. And I'm not sure if it's this world I want to live in anymore. 'Cause all I see is dying. Open those doors and I see people running around back and forth, but no one knows where they're going. And everyone knows you're getting older. Don't worry, 'cause it's just the way it goes. Yeah. And everyone knows you're getting colder. Just blame it on the weight of the world coming down on your shoulders. And I'm not sure if it's this world I want to live in anymore. 'Cause all I see is suffering and robot arms working all day, and no one has a chance of a little breathing anymore. And everyone knows you're getting older. Don't worry, 'cause it's just the way it goes. Yeah. And everyone knows you're getting colder. Just blame it on the weight of the world coming down on your shoulders. And everyone knows you're getting older. Oh, yeah.
and everyone knows you can come. Just blame it on the weight of the world, the weight of the world. Just blame it on the weight of the world, the weight of the world. And I'm not sure if it's this world I want to live in anymore, 'cause all I see